Zika! Zika. Hoxe fun a funerar grallas e escoitei a papá. De veritat creus que sentiràs el teu pare a través d'un forat? Todo o mundo sabe que as almas dos mariñeiros descansan aí. Finaliza a búsqueda dos mariñeiros do Amenites. Non se poden ir, temos que seguir buscando. Oi, é que facemos aquí, loxo? Vamos, hai que seguir buscando. Se foses máis lista, empezarías a pensar noutras cousas. En que? Maquillarme para ajustar aos rapaces? Ti crees que Julio viu no caer ao mar? Non podes ni imaginar que suposa perdre els teus companys e continuar viu. Eu non penso marchar daqui hasta encontrar a papá. Dentro de 3 días vai vir unha gran marea que vai devolver á terra todo o que non é seu. E ti como sabes iso? Mamá! Estás segura que queres saber?